17 é o Día das Letras Galegas. Está dedicado a Ricardo Carvalho Calero. Escribiu moitos relatos e como podeis ver, neste momento estou a ler un deles, As pitas baixo a choiva. Vou a seguir lendo. Un saúdo! Eu canto con amor, se é unha chuvascada, eu bailo baixo a auga, mollando pés e cara, saltando até na lama. Se chove, eu bailo baixo a auga. Unha mañá de primavera, a toupiña levantouse moi cedo. Mais de repente, algo húmido lle caíu sobre a súa cabeza. A toupiña era un pouco chosca, así que botouse a camiñar. Entón atopouse con un cabalo e lle preguntou: Foches ti o que me hizo isto na cabeza? Eu? Non, por que? Eu fago así. E 4 bolas caíron. Sorrío cando orvalla, ou mesmo marmaña, a terra empapada, os ríos cheos baixan. Lembro a miña casa, o meu país e auga, se chove. Anxa! Ai, Elías, pasache algo? Non, prenda, é que saíron laranxas no limoeiro. Laranxas no limoeiro? Si, e moi grandes. Serán limóns. Non, son laranxas. Que cor teñen? Son da cor de todas as laranxas. As pitas baixo a choiva queren estar. Aí, maldito bicho, no te movas ou si no o te espicho. Ábrese o pano. Péchase o pano. Que conto é? Coelliño branco, branco coelliño, quería facer un rico caldiño, saiu para coller coles na súa horta e cando volveu alguén pechara a porta. Pum pum, quen é? Son coelliño branco. Pois eu son cabra cabresa, e son moi mala, e son montesa, e como de aquí non marches, saltoche encima da cabeza. Ábrese o pano para escenificar unha pasaxe da Casa da Mosca Chosca.
Mais, cando ían comenzar, pasou por alí o morcego, mirou a casa, cheirou a torta e petou na porta. Quen vive neste lugar? A quen veño a visitar? A mosca chosca, o escarabello rebello e ti quen es? Eu son o morcego cheirego e me gusta a torta máis que nada no mundo. Podo entrar? Claro que sí, es o segundo en chegar. Si levanto esta caca cos dentes, ves conmigo? Si levantas a estaca cos dentes, vou contigo. Vale. Episodio 20. Lúa moveu o rabo. Tan pronto me levantei, fun correndo onde a lúa. Non almorcei nin nada. Seguía moi quieta, pero miroume. Ola, Luíña, tes que curar, bonita. Tes que comer, así. Ves? Así. Eu botaba a lingua fora e lambía na miña man para que ela aprendese. O mellor non sacaba a lingua porque se esquecera. É que aunque lle chegáramos comida ou auga, arrimaba o fociño, pero non a botaba fora. Tiña a lingua pegada. Seguín falándolle, e mirei como levantou un chisco a punta do rabo. Entón, o meu corazón empezou outra vez a bater bum, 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 moi forte. Como se chamasen no portal de fora. Seguín falándolle máis.